todos recordamos e temos na nosa historia familiar persoas que tuveron que emigrar ao estranxeiro e que todos recordamos que na historia trasladaban divisas para aquí, para Galicia e para España. Por tanto, esa é a primeira aproximación hacia esta situación que se vive. E además estamos vivindo unha situación donde parece que é do mundo ao revés, non? Donde se persigue con unha insaciable afán recaudatorio a determinadas persoas que cumpriron que as súas obligacións e que incluso en moitos casos foron desinformadas, mal informadas, pero que hoxe tampouco discuten a legalidade, o que discuten é a normalidade da política fiscal. E, sin embargo, durante os últimos tempos vimos como, de modo do Partido Popular, había unha relajación fiscal nesa famosa amnistía fiscal onde aqueles que eran conscientes que eran defraudadores fiscales se lles perdonaba a través dunha lei de amnistía. Tratarse con moito sentido común en relación que as persoas a que lles afectan. Persoas que non eran conscientes de estar cometendo ningún tipo de irregularidade. Persoas que o que piden é a normalidade e a aplicación á súa situación particular, que creo que é compartida por toda a cidadanía, de que a adaptación da aplicación da lei se faga de forma razonable, que se non se faga con ensañamento. Persoas que reclaman que o cumprimento dese acordo unánime no Parlamento de Galicia, que tomaron todas as forzas políticas, pois volven outra vez a demostrar que o Partido Popular en Feijóo aproba unhas cuestións no Parlamento de Galicia, pero cando hai que trasladarse a Madrid, aí sí que xa ten unha enorme dificultad para leválas a cabo. Por tanto, estamos ante unha situación onde o que se pide é xusticia fiscal. E xusticia fiscal supón tratar o que é igual, igual e o que é desigual, desigual. E non ten nada que ver con ese salto divergente do Partido Popular en relación con a amnistía fiscal, que, como saben ustedes, hoxe xa conocemos a canta xente beneficiou unha política que debe ser rexeitada e é rexeitada polo Partido Socialista.